Pregúntome que haberá na lúa. Pode que haxa canguros e xirafas como a nós. Imaxinas? Iso sería xenial, aínda que desde aquí non podemos comprobalo. Está tan lonxe. Como poderíamos vela máis de cerca? Déixame pensar. Xa sei, espera aquí, agora veño. Mira o que fixen só con 2 táboas. Pois unha lanzadeira para lanzarnos ao ceo. Igual non chegamos ata a lúa, pero polo menos poderemos vela máis de cerca. Ah, claro, claro. Xenial, pido primeiro. Vale, pero primeiro fagoche unha demostración para que saibas como funciona. ¡Wow! Estou voando cara á lúa. Ai, ai, ai. Tutu, vou ter que mellorar o sistema de aterraxe. É que? Viche a lúa de cerca? Non moi ben. A lúa está demasiado lonxe. Xa o teño. Ai, sí. Claro, non sei como non me dera conta antes. Podo voar ata a lúa. Ai, eu tamén quero. Seguro que pode cos dous. Sube detrás miña e agárrate forte. Arriba. Ai, oh. ¡A lúa! Máis alto, Tutu. Pero dalle forza, Tutu, ou non chegaremos nunca. Pero non ves que non nos achegamos nada? É verdade. Que podemos facer agora? Eu non vexo desde aquí se hai canguros ou xirafas. O problema é que a lúa está moi lonxe. E non basta con subir ás nubes. Xa sei. Imos ver a Tupa. Tupa! Pero, rapaces, que queredes a estas horas? Necesitamos as túas lentes. As miñas lentes. E para que as queredes? Ti con elas ves mellor que sen elas, non? Claro, porque as toupas temos moi mala vista. Toma, pero trátaas con cuidado, Tutu, que son moi fráxiles e sen elas non vexo nada. Non vexo nada. Está todo borroso. Ponmas a min, Tutu. Pódese saber que facedes? Vai, eu tampouco vexo nada. Rapaces, podedesme explicar que facedes? Queremos ver a lúa de cerca. Coas miñas lentes. Imposible. As miñas lentes están adaptadas aos meus ollos. Ademais, non son para iso. Vaia, non imos poder ver a lúa de cerca. Por que non ides ver a Fante? Quizáis el teña un telescopio. Un telesqué? Un telescopio. É un aparato que serve para ver mellor a lúa e as estrelas. Veña, correde, que como non apuredes, ata a lúa lle vai entrar o sono. Grazas, Tupa. Vamos, Rafa. Pum, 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 pum. Listo! Vaia. É como se lle deran unha mordida. Hai alguén ali arriba que coma a lúa, Fante. Non, Tutu, ninguén come a lúa. O que pasa é que a lúa ten distintas fases. Hoxe, por exemplo, está en cuarto crescente. Mirade, cando está redonda, chamase lúa chea. Logo, pouco a pouco, o disco da lúa faise máis pequeno día a día. E a isto chamaselle cuarto minguante. Logo, hai un día no que non se ve nada, que é a lúa nova. E logo, a medida que pasan os días, vese máis e máis. A isto chámaselle cuarto crescente, que é como está hoxe. Despois crece e crece ata que volva a estar chea. Que bonito. Lúa chea, cuarto minguante, lúa crecente e outra vez lúa chea, non? Moi ben, Rafa. Vou vela polo telescopio. Non se di telespropio. Dice telescopio. Iso, telescopio. Xa verás, Tutu, vese super cerca. Vaia! Vese preciosa.
E no ceo hai moitas máis estrelas das que víamos antes. Sí, hai moitas, moitísimas estrelas. Moitas máis de todas as que poidades imaginar. Sería genial poder viaxar ata esas estrelas. Oh, sinto dicir que iso non se pode facer, Tutu. E por que non? Porque as estrelas están moi lonxe de nós. Moito máis lonxe que a lúa. Pero podo traervos unhas poucas ata aquí. E como? Pechade os ollos un momento. Close your eyes. Rafa! Veña, abride xa os ollos. Gai! A ver que escolle máis Vaya. estrelas. ¡Qué divertido! ¡Ra fantástico!